A empanada en Galicia non só é comida, é un arte. Acompáñame nesta serie das desempanadas máis icónicas de Galicia. Capítulo 8, empanada de polvo. Empezamos co rustrido, pochando cebola e pemento en abundante aceite cun pouco de sal. Na metade da cocción poñemos un chisco de pimentón e un chorro de ajo de cocer o polvo, e deixamos reducir. Para a masa fixen un experimento, que tivo bastante bo resultado. Mesclei fariña, pimentón, sal e a clave do experimento que é a agua de cocer o polvo, aceite e un ovo. Amasei ata obter unha bola lisa e homoxénea. Cando o rustrido teña esta textura, deixámolo enfriar e montamos a empanada. Coa axuda dun rodillo estiramos a primeira lámina. Colocámola nunha bandexa de forno, poñémoslle o rustrido e o polvo. Colocamos a lámina de arriba previamente estirada, facemos os bordes, burato no medio, pinchamos e forno 180 grados uns 35 minutos. Deixamos enfriar e cortamos. E mirade o pintón que ten isto. Empanada gloriosa e de campeonato.